Pois estamos aquí cun veciño de Artes que foi testemuña directa do altercado. El non quere dar a cara, bueno, pois por medo, que é un pouco como vos sentides todos os veciños, non? Con medo. Con moita presión, con medo, porque aquilo foi impresionante. Eu iba para a casa e vin o follón que había, pero tal como estaba o follón, acojonoume e fume para a casa. Desviei-me do problema ese, porque había chavalas ali pedindo auxilios que as defenderan, que estaban, que había pelea, que había follón. Ti tiveches medo nese momento? Sí, bastante medo, porque eran moitos, eran uns 30 ou 40 contra outros 30 ou 40, e desde logo metía respeto. Que foi o que viviches? Chegou a policía nese momento? Que pasou? Chegou aos 2 minutos, chegou a policía. Ali, desde que cheguei eu a ver eso, a chegar a policía, serían 2 minutos, chegou rapidamente. Entonces, calmou un pouco, pero despois se volveu outra vez, eu marcheime para a casa e non vi máis nada. Sentía ruído e follón, pero nada máis. Entendemos, non coñecías as persoas implicadas? Non conocía a ningunha. As que vin eu ali nas conocín. E isto non adoita pasar aquí en Artes, obviamente, é a primeira vez que pasa algo así. É a primeira vez que Artes é unha das parroquias máis tranquilas do Barbanza, e verse con eso, desde logo, é impresionante. Impresionante. Agora, bueno, van a ampliar o dispositivo policial para un pouco pois dar máis seguridade aos veciños. Entendo que aínda así, pois bueno, estaredes aínda... Agora, en estes momentos, si, estaremos uns días nerviosos, pero despois volverá á normalidade todo. Agardamos que así sexa. Graciñas por atendernos. Nada.